Boa noite. Hombre, Lizardo, amigo. Doctor Bellino, ¿qué? Buenas noches, ¿qué tal? ¿Cómo andamos, hombre? Bueno, pues así, entró ahí a roda. Pilla roda, bueno, caso que non lo pilla roda. Sí. Séntese aí, váyase como. Bueno, moi bien. Supoño que ven polo tema este de Generosa. Que? Ven polo de Generosa? No. No. Veño a ver se me pode axudar usted co tema da edad. O tema de edad, claro. É que quere, que lle quite anos. Te jode. Non. Quero que mos poña, que son demasiado novo. Pero como lle vou poñer anos, home, que xa ten usted máis anos que a Catedral de Santiago. Anda. Déixese de pandeirado. Ei. Non fai falta romper as cousas. Non se ría que lle fenda a cabeza. Vale. Teño un problemaza do carallo co tema da edad, Pero por qué? Que lle pasa? Que me pasa? A ver, usted sabe que aquí en Galicia, se ter menos de 100 anos, eres un chaval. Bueno, a ver. Ni siquiera te chaval. felicitan no lugar, se non ter 100 anos, verdad? Sí, a ver, o que pasa é que aquí en Galicia temos unha media de edad moi alta, a xente aquí é moi lonxeva, chegan moitos anos, claro. Agora, día tras día, ainda están retrasando o tema da xubilación ou o carallo. Cada paso daño máis a Eso é É verdade ou non? Ímonos jubilar, este paso jubilamos aos 90. Vou preguntar unha cousa. A ver. Levantad a mão todos os que estades xubilados. A ver, jubilado. Non vale mentir, Levantad a mão os xubilados. Ai, oi, Lizardo, hoxe aquí hai pagas, Bueno, vale. Ahora, baixadia. Todos, casi todos. Casi todos. Bueno, ahora levantadia os que queredes volver traballar. Ali, mira, ali Os sordos non, hostia, os que queredes volver traballar. Ti queres volver traballar? O ten a cabeza aquela vella. Sempre hai xente enferma, home, sempre hai xente enferma. Bueno, pois eu non. Así No, que, ya. se fai o favor, póñame aí na ficha que teño 100 anos. Hostia, pero vamos a ver, Lizardo. Que? Non lle podo poñer que ten 100 anos, porque para empezar non é certo e outro non é legal. Eu non lle podo poñer que usted que ten 100 anos, como eu poñer que ten 100 anos? Non é legal. Pois vai ter que poñelo porque ainda teño outro problema. Pero que problema ten máis, home, a ver. Venidor. Venidor. Pero que ten que ver venidor co edad? Usted non o sabe, pero aquela xente sabio. Que? Ti se ter moita antigüedade no inserso, vas a venidor de cabeza. Eu quero ir a venidor a mover un pajarito. Non grave. Vale, quer ir a venidor. Vale, moi Claro. pues pareceme ben. O sea que usted quer ir a venidor a darlle ao pajarito. Home, claro. Pois pareceme moi ben. A verdade Sí, que señor. pareceme moi ben porque vou dicir unha cousa. Por veña, vete lle 100 anos. Mira, mire, é boa idea porque o pajarito, vamos a ver, o pajarito é moi sano, é sano porque é ejercicio. Home, O deporte é moi bo. É máis, Claro. vamos a ver aquí un pajarito todos, me cago na lei. Que vamos, que, ó? Vou enseñar como se fai o pajarito, mire, xa verá. Bicho, ponnos aí, pues. Pajaritos a bailar, Mire, cuando mire, todos se mire. mueven, tu colita se mueve. Mire, aí, señora, Pajaritos solos, este baile hay que bailar, y a todo el mundo le da. mira. Pequeñitos se mueven, y los tú vas a cubrir. Cajo no Que precio fai, da que gasolina. que fai? Pero que fai usted? Que fai? Ponse a bailar. Vamos a ver. Pero usted que pensa? Que eu vou ir a venidor manear o cu ali como un parro? Pero vamos a ver, si me acaba de decir que vai a ir usted a venidor a darlle ao pajarito. Xa porracha. Pero me dixo que debe a dar pajarito. Outro pajarito. Entende? Acabáramos. Ahora xa entendí. Dos horas, carallo. Quer ir usted a venidor, vai ir a venidor, darlle ao pajarito aí, pajarito en venidor, Sí, señor. con generoso pajarito. Non, carallo, non. Con generosa non. Como non, generosa? Non, que ela non quer ir, aí está o truco da cuestión, entende? Vou eu ali. Quer ir usted só a darlle ao pajarito Voy a ali. dar ao pajarito por la noche, por la tarde, por la mañana, por la noite vai botar luma aquilo, xa verás. Vai ir folar o pajarito. Pois ahora que di, mire, ahora se me cadran as miñas cousas. Sabe Sí. que lle dixen ao principio se viña polo de generosa? Sí. Mira, que Generosa veio outro día pedirme un informe porque quere viaxar fora de España. Como? Díxome que quería ir a Cuba, dixo Generosa. Quere ir a Cuba? Sí. Dixo que quere ir a Cuba a probar o produto local que hai en Cuba. Dixo ela, dixo, cuidado, que hai unhas plátanos en Cuba e xa unhas bananas grandes. Pelan a dioses as bananas, sí. Sei que quere ir a Cuba, Yo usted fixe un papel a generosa para que vaya a Cuba sin mí. Pero vamos a ver, pero usted non vai ir a venidor a dar yo Que ten que ver? Que ten que ver unha cousa con outra? Bueno, pues usted dalle ao pajarito e Generosa balea nos plátanos. No, temo papel. No. O papel non lle dá... Temo papel. No. Se yo levo eu a ela. No, esto dou eu. Temo papel que yo vou dar eu. Isto é confidencial. Veña aquí, No. veña. Esto levo eu.